No interior dun pozo desta nave, nunha antiga fábrica de mobles e tamén almacén de gasosas, a escasos metros da igrexa parroquial de Santa María de Asados, foi onde os axentes da Garda Civil atopaban ao redor das 5 desta pasada madrugada os restos humanos. A espera da realización da autopsia, todo apunta a que se trata da moza madrileña Diana Quer, desaparecida na Pobra hai ano e medio. A esa hora iniciábase o rexistro no interior da nave, no que participou o propio detido, José Enrique Abuín, coñecido como Chicle, quen ao parecer horas antes confesara a autoría do crime. Para poder recuperar o corpo da moza foi necesaria ademais a intervención dos GEAS, o Grupo Especial de Actividades Subacuáticas da Garda Civil. Foron eles os que baixaron ao pozo e o conseguiron sacar á superficie para, unha vez autorizado o levantamento do cadáver, trasladalo ata o Instituto de Medicina Legal de Galicia. Todo se desencadeou rapidamente tras a súa detención o pasado venres, despois da denuncia dunha moza boirense por un intento de roubo e secuestro. Os datos aportados por esta propiciaron o arresto do Chicle, que xa fora investigado anteriormente pola desaparición de Diana, sendo ademais un dos principais sospeitosos. Daquela, a muller proporcionara a coartada polo que evitou ser detido, ao declarar que pasara toda a noite na súa compaña, algo do que desta volta se desdixo, o que levou os axentes a volver sobre a pista. Os axentes da Unidade Central Operativa e da Policía Xudicial da Garda Civil, que se encargan da investigación, trasladáronse posteriormente á vivenda de Outeiro, en Taragoña, onde residía actualmente, para realizar alí na súa presenza e na da súa dona un pequeno rexistro. Alí requisaron tamén un vehículo, un Alfa Romeo gris, propiedade da muller, empregado ao parecer o día da desaparición da moza madrileña. Unha vez realizados os rexistros, o detido foi trasladado de novo á Comandancia da Garda Civil da Coruña, onde permanecerá ata a súa posta a disposición xudicial no xulgado de instrucción número 3 de Ribeira, que está de garda. Todo apunta a que esa comparecencia xudicial terá lugar mañá luns, 1 de xaneiro, ao cumprirse 72 horas dende a súa detención. Durante todo o día o lugar foi un fervedoiro de medios de comunicación e tamén veciños e curiosos que se achegaron á zona para observar e tamén para increpar ao detido no momento no que era introducido no furgón policial. A última hora desta tarde celebrábase tamén na Pobra do Caramiñal un pleno extraordinario e urxente, no que se procedeu á declaración de 3 días de loito oficial como mostra de dor pola morte de Diana Quer e a continuación tivo lugar unha concentración ás portas do concello. Dende que Diana desaparecera o 22 de agosto de 2016 na Pobra, foron moitas as hipóteses sobre o que puido ter acontecido. Co paso dos meses, as pescudas dos investigadores parecían descartar unha desaparición voluntaria e todos os indicios apuntaban a unha retención contra a súa vontade. Esta hipótese cobrou aínda máis forza coa aparición do teléfono móvil de Diana en outubro do pasado ano, preto da ponte sobre a autovía en Taragoña. Aínda que non se puido obter información relevante do teléfono, os axentes constataron que sufrira varios intentos de desbloqueo e que tentaran destruílo antes de tiralo ao mar. Sen embargo, e a pesar destes avances, a falla de probas concluíntes levou ao sobresemento provisional do caso en abril deste ano. En el día de hoy he recibido la notificación del auto, a virtud del cual se decreta el sobreseimiento provisional de la causa de desaparición de Diana y se levanta el secreto del sumario. Creo que es una noticia cuyo contenido respeto, es una decisión judicial que, como no puede ser de otra manera, respeto, pero que en modo alguno comparto. Me parece que es una muy triste noticia para mí, para mi familia, para mi hija. Creo que en modo alguno esto va a facilitar el desarrollo de los trabajos de investigación y solamente manifestarles que como padre y como ciudadano apelo a la responsabilidad del ministro del Interior y del ministro de Justicia para que los responsables de este acto comparezcan ante la justicia y paguen lo que deben de pagar. ¿Positiva? No, la verdad es que para mí no. ¿Qué decisión tomó usted? A ver, de verdad, hasta que no hable con mi abogado, déjame caminar, por favor. Nos quería dar una valoración. Pues para un momentito. A pesar do arquivo do caso, a Unidade Central Operativa da Garda Civil nunca deixou de investigar. Baixo a súa lupa sempre estivo o Chicle, principal sospeitoso da desaparición, do que só agardaban un novo tropezo para poder interrogalo. Tropezo que se producía o pasado día 25, cando o intento de agresión a outra moza desta volta en Boiro levou a súa detención, esclarecendo por fin o que pasou con Diana Quer. O caso péchase así da forma máis triste posible, especialmente para a familia de Diana, que aínda albergaba esperanzas de atopala con vida.